A vida é vos unha carreira moi longa, chea de encrucilladas, obstáculos e tropezos. O malo é que ninguén cho din a saída. Ti xa és animado, convencido de que isto está chupado. Como a canda de cativo te pos neura con túa nai e lle dis: pois, cando teña 18 marcho da casa e compro un coche e unha casa con piscina. Ai, bendita inocencia. Cando és novo queres ser superheroe, deportista de élite, estrela de rock. E cando xa és algo máis grandiño, conformaríaste con aprobar as oposicións de funcionario da clase E? Niso consiste o proceso de madurar. Unha continua sucesión de pequenas decepcións. Pero non hai máis remedio que botarlle valor á vida. Sacar a cabeciña do ovo e marchar do niño. Pero dá medo. O mundo exterior é tan grande e perigoso. Por iso nos custa tanto tomar decisións. E se collemos o desvío que non era e acabamos sendo algo completamente diferente do que queríamos. Carai. Pensad en os Rolling Stones, por exemplo. Se en vez de seren roqueiros fosen... banqueiros, non supoñer. Hoxe habían ser uns vellos aburridos obsesionados polos cartos. Se cadra non escollen ben o exemplo. Non vale de nada romper a cabeza. O único que tens que facer é ser auténtico. Seres fiel a ti mesmo. Xa, ese descobres que o teu verdadeiro eu é un salvaxe incontrolable. Un psicópata en potencia. Por que mirades todos para min? Pero sempre acaba chegando o momento no que te tens que parar. Examinar a túa vida con perspectiva e dicir... teño que cambiar. Cando máis emocionante que faz no día é coller o bus para ir ao traballo, é momento de cambiar. Cando tes máis de 20 anos e te das de conta de que toda a roupa interior xa escolleu túa nai, é momento de cambiar. Cando todos os tíos cos que te relacionas teñen unha idade mental de 8 anos, é momento de cambiar. Cando non tes traballo estable nin responsabilidades, cando as túas únicas motivacións vitais son o sexo casual e as festas... Veña, en serio, quen querería cambiar iso, eh? A niña, tes pensado acabar algún día esta escultura? Porque hai dúas semanas que vexo igual. Atrofia anárquica. Cada muller, desde que empecé a traballar, chego tan desfeita a casa que o único que me apetece é ver un pouco a tele e ir para a cama. É normal iso. Ben vida ao mundo dos asalariados. Da noxo, eh? Ai, non que va. Estoulle collendo o gusto a isto de ser independente e ter por fin o meu propio diñeiro. Pois que sorte, porque eu, ademais de explotada, non teño un can. Necesitas cartos, porque se queres... Non, non, grazas, Ana. Pouco a maño se me meto máis gastos. O que preciso é un cambio. E digo que tal, levotes a la muller da casa. Sorprendentemente ben, a verdade. É menos mal, porque despois de tantas malas vibracións nesta casa, agradeces ter algo de paz e tranquilidade. Ana! Ana! Más que dar do revés con gatopino tras tiro. Recordos da miña época. Heavy metal. Mi madriña. Tiveches unha época heavy metal? O que o es? Non. Sí. Ai, mi madriña. Un auténtico fillo do metal. Aquí estou con rapaces da banda. Parto salvaxe, eh? Non, que parece ser un pouco gay. Máis ben polo coiro negro e as pulseiras de cravos e o bigote estilo Freddie Mercury. Ai, canta ignorancia. Isto son verdadeiras xoias. Non sei o que facían no trasteiro. Pois o mesmo que fan todas as cousas que temos no trasteiro. Ocultaren as épocas máis vergoñentas da nosa vida. Diego, fai o favor de sacar iso. Non, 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 espera, espera, que é iso? E Osbio Viña, un cantante heavy dos 80, moi minoritario, pero boísimo. É brutal, eh? Diz que despois dos concertos tiña costume de arrincarlle a cabeza a un morcego cos dentes. Ai, que noso! Pero era boísimo, eh? Non vos gusta. É absolutamente desagradable. Pero a súa voz resulta moi familiar. Que recordos. Tan terribles. Mil escaleras que baixar e subir, mil e un días para descubrir. Sempre mellor ser contigo alrededor, xuntos nun cuarto sen ascensor. Sí, carayudo, rápido, María, déjame algo para apuntar. Sí, creo que tengo un boli. Sí. Coñezo, de acuerdo. Dentro de media hora quedamos allí y firmamos. ¡Hala!
Grazas. Acabo de cerrar un trato para representar unhas bailarinas romanesas, as irmáns Painovas. Están empezando a ir ben as cousas e non era xa sen tempo. Habese do marchado deste antro, sen ofender. Sabes que faz? A comida. Oxe, toco a min, non? Que claro que parva. É que non puiden evitar fixarme en que estás facendo a comida na valleira da roupa. Xa, era o único que había limpo. A mí non me tocaba fregar e non freguei. E que fixeches de comer? Unha antiga receita mediterránea. Roliños de sémola de trigo fervidos e regados cunha deliciosa salsa... Macarrons con tomate, Sebas. É outra maneira de dicilo. A ver, levamos un mes comendo pasta, non podemos facer outra cousa. Pois non. Na neveira non hai nada. E no bote non hai máis que 12 céntimos e un cromo de Xinchán. ¡Oh! Onde vai o cromo de Xinchán? Ves, estou farto de ser a miña xoia do piso. Mira, se non hai potas limpas, cociño na bañeira. Se non hai máis que a pasta, fago pasta. Pero non penso traballar máis do que me toca. Ai, mira, eu frego cociño cando me toca, eh? Pois eu frego cociño cando me toca a min e cando lle toca a alguén máis. Así que xa sabes con quen tens que falar. Podíades parar de berrar, non? Así non hai quen durma. Ei, a miña camiseta de xogar ao fútbol. A ver, Fran, parece normal que che apareza a túa camiseta suada entre os cosíns do sofá? Pois non. O normal sería que estivese no bidé, que onde a deixei hai dúas semanas. Que pasa, que agora xoguiño a cambiar as cousas de sitio, ou que? Por favor, vivimos nunha casa xa de merda. E levamos un mes comendo pasta. Por favor, somos tan tópicos. Parecemos sacados dunha telecomedia de universitario. Só nos falta montar unha irmandade e organizar un concurso de camisetas molladas. Ei, non quero chistes idiotas. Vale, veña Luci tampouco é para tanto, non? Ademais, se o que queres é pasta, podo che pasar un negocio. Non, non quero pasta. Quero que colabores, Fran. Xa non me acordou nin da última vez que fregaches un plato. A ver, Luci, eu non é por non colaborar, pero é que esas cousas dánseme moi mal. Iso sempre vas facer mellor ti, que para iso es... Que para iso son que? Agora sí que a cagaches, Fran. Non me deixaches acabar, Luci. O que quero dicir é que ti es... Es... Pensa, pensa ben o que me vas dicir. Es tan xeitosiña. E falo todo tan ben que... Xa, pois esta semana cociñas ti e fregas ti. Quedouche clariño? Vale, veña Luci, non te preocupes, esta semana ocupo o meu da casa, eh? Mais che vale. E ti que? Podías apoiar un pouco, non? Que foi da camaradería masculina que había neste piso? Acabouse, estou farto de facerche o traballo. Mira, Sebas, un piso de estudantes é como unha colmea, sabes? Para que funcione ten que respetarse as xerarquías. Eu son un líder carismático e ti un obreiro. Pois o líder xa podía ir recollendo sus calzóns, que están moi carismáticos, por certo. Ai, madura, Fran, madura. Con que sí, eh? Pois eu maduro, ti tamén. Acabouse de ter o bichiño grimoso este no cuarto. Non metas a mí xa nisto, eh, Fran? Fran! Podedes parar xa dunha vez, por favor? Veña, a bañeira da roupa tampouco era tan difícil, non? Raúl, non che pediría un anticipo, senón non o precisara urxentemente. Pídesme anticipos todos os meses e nunca tozou. Xa, pero desta vez é distinto. Todos os meses é distinto. Bo, mira, cando te punxo yo mellor, non bebes máis na túa vida. E a ver que desde aquela. Non paro de pensar nese día. Que tal, Fran? Raúl, unha birra fresquiña. É unha birra. Agora que estás de maruxa, vas de moderno. Ai, se eu che contar, hai moitas cousas que non coñeces do teu veciño. Como, por exemplo, isto. Uau, Diego, que pasada, non? O meu lado salvaxe, abrallado, eh? Pois non. Agora que o dís, xa suspeitaba eu algo, sí? Un leopardo nunca perde as manchas, supoño. Pois Ana pretende que me avergonce do meu pasado, eh? A mí hai na que entender, por moi hippie que sexa, saber que o teu home ten un pasado gay... Ala, un toque que non millo. Eu era heavy, eh? Heavy. Que ten isto de gay? A mí, Diego, levas unhas pintas un pouco ambiguas, non? Ambiguas? Tiñas que escoitar a nosa música a ver se che parecía ambigua. Cóbrame, Raúl. Ah, e de paso pon unha canción de Os Viuviña, sí? Para que o neno se culturice. No meu bar non se pon nada de heavy, e moito menos de Viuviña. Ala, carallo, pero que lle paso ao mundo? Ai, como voto de menos os anos 80, aquí non se quera vida. Escoitaba Barón Rojo e Bus na miña Derby Diablo e respetaba os límites de velocidade, e cunha cousa ser salvaxe e outra un inconsciente. E o cine que se facía? Chuck Norris, Charles Bronson, Stallone, acordaste? Non, eu era moi pequeno, a mí o único que me gustaba era Parchís. Non me digas máis, e seguro que viches todas as películas dos hombres G. Pois sí, que pasa? Ainda preguntas, hai que ser ben marica. Por que, Diego?
Porque mientras ti veías películas de esas de hombres hipermusculados, yo estaba rodeado de centos de rapazas a las que le caían las bragas por David Summers. Por eso, sí. Pues sí, por eso. Nenaza. Te lo que publicar. Tranquila, que xa botaré mata ratos. Sí, e con iso desaparece. Non, con iso só reventa por dentro e morre. Para facela desaparecer xa te teño a ti. Odio a miña vida, odio a... Ves, Lucía, na casa queixabaste por un par de calzóns ciscados. Xustiza poética. Aló, tigre. Como un cubata, Lu, e apunta. E logo esa cariña. Non ias facer o negocio do século? Pois non. Ao final resulta que as irmáns painovas esas non só se dedican a bailar. Así que baixei do coche, sacaron a navalla e leváronme todo o que tiña. A mí xa non me daba moi boa aquel que insistiran tanto en quedar nunha saída da autoestrada. Ai, que día de merda levo. Pois non, non é mellor, eh? Explotada por ese tirano. Sabes? Non sei por que me dá que reúne máis eu, xa nos coñecíamos de antes de vir eu para aquí. Pero non sei. Psst. Igual o metí na cama algunha noite de carallada. Sabo de... Ánimo, machote, que non morden. Ai, como chegue Lui a vexa toda a cifra, mima. Ti podías botar unha man, non? Eu, por que? A mí non me toca, que me vas obrigar, eh? Que me vas obrigar. Pois non, Fran, estou farto de que me asoballes. Son un ser humano. Aquí dentro hai corazón, alma, sentimento. Mira, Sebas, non sei o que tens aí dentro, pero como non me axudes, ímolo averiguar. Ai, Fran! Ainda está todo así, Fran. Xa vai, xa vai. Oxe o día da revolución, eh? Por unha vez perdiches. Toma polo carallo! Cristian! Que forma de falar esa? Hola, mami, que pasa aquí? Vinte ver, meu rei. Pero que fraco estás. Comes abondo, estudas, lavaste todos os días. As orellas tamén. Non probaría os porros. Sí, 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 sí. E non. A que se debe esta sorpresa? Ai, nena, agora que Pedro non está na casa e teño tempo para o que queira, dixen eu. Vou ir hoxe velo meus Seviñas. Teño tantas cousas que te contar. Pero antes de nada, deixádeme ir ao baño. E ide pensando onde vou dormir. Gabinete de crise xa. Sebas, unha vez máis, tens que facer que tu nai marche da casa. E que crees que faga, Fran? Se non está meu pai, non hai maneira de controlala. Ademais, non vas ir máis que un día. Espero. Por certo, Lucía, acabo de falar con tua nai por teléfono. Quero saber todo da tua vida, especialmente dos mozos. Eu xa lle dixen que non se fixera ilusións, pero a esperanza é o último que se perde. Entrémonos, eh? Aina que botar daqui, pero sen ofendela. Aina que embelecar, manipular, mentirlle. Ei, por que eu? Fran, odiote, pero necesito te fai algo que eres. Non, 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 eu con Maruxa non podo. Con vos sí, porque sodes dous, pero con Maruxa non. Ah, tes de medo, eh? Ei, medo tampouco, eh? Veña, Fran, vin como te desfacías de tías con todo tipo de excusas. Enfermidades terminais, viaxes ao estranxeiro, un trastorno cardiovascular que te impedía sentir amor. Son bo, eh? Pero... Pero caga por el. Maruxa é demasiado para el. Mira, se o que queredes é picarme, conseguístelo. Mirade a aprender. Maruxa, vostede sabe que por nós votaríamos todo o día con vostede, non? Pero hai unha cousa que teño que dicirlle. Maruxa. Que? Oh, perdoa, neno, é que tiña a cabeza no que vos vou facer para comer. Quere dicir que nos vai fazer de comida quente? Catro parvadas que trouxen para cear. Pero que me querías dicir? Pois que... Benvida a casa, Maruxiña. Claro, tranquila. Podes dormir no meu cuarto. Eu xa dormirei onde sexa. Que che parece, se viñas? Vouche facer a comida que che facía na casa. Non o esperabas, eh? Non, non, a verdade é que non o esperabas. Pero mira como está esta cociña. Onde está o detergente? Tranquila, mamá, que eu se faga lle limpar a Fran. Ai, si, sí, oh, vai non facer este inútil. Inutilísimo, si. Sí. Pago eu. Ven que me vas a axudar. Pero, mamá... Biches, eu nunca perdo a nano. Hoxe imos cear como a señores. Por fin. Oi, Fran. Un trastorno cardiovascular que te impedía sentir amor.
E a tía tragou uno. Totalmente. Seguro que non vos importa, non, que quede hoxe. Non interrompo nada. Que vas a interromper, muller? Diego leva todo o día metido no cuarto a escoitar as súas reliquias. Hai un anaco que achei no mentes interpretaba un solo de guitarra de Scorpions coa raqueta de tenis. Ai, pois menos mal, un poquinho de descanso despois desta merda de día, eh? Reventar, reventarei, loguiño de traballar, botarei unha soneca no sofá de Diego e de Ana. Que era iso? Que cantaba? Eras ti, non me fodes. Que? Tan horrible era. Eras ti, canta algo melódico. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Carallo, e ti sempre cantaches así? Alguna vez con público diante? Non con público, non, nin tola. Cantar así é un don, Lucía? Non. Sempre lle dixen, canta de maravilla. Ti tes madeira, Lucía. Por favor. Faime caso, que son unha profesional do show business. Eu vexo éxito en canto cheiro. Unha vez organicei unha jam session en Dona Dana con Cañita Brava e Pili Pampín. Que noite máis, carallada. Inesquecible. Iso non o duvido. Que che parecería se sustituen as bailarinas romanesas o sábado pola noite? Digo che eu que sacamos 400 euros ben a gusto. 400 euros por unha noite? Ei, ei, descontando a miña porcentaxe, claro. Muller, a pasta habíame vir ben, eh? Pero non sei eu. Non é moi precipitado, faltan só tres días. Veña, muller, non sexas parva. É que a min estas cousas dame moita vergonza, Ana. Ese vesti tamén? Ai, non, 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 por favor. Habería algún problema en que fósemos as dúas? Dúas? Non, oh, moito mellor. Pois veña, vente, podes facer os coros e cantar. A niña, habíamos pasar de medo. Porfa, porfa. Non, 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 que teño moito traballo, non, non. Vale, tranquila, entendo. Vale, vou. Pero imos ter que ensayar moito, eh? Sí. Todas de acordo logo. Veña. Botademe unha firmiña aquí. As cousiñas hai que facelas ben. Xa estou pensando no repertorio que imos cantar. E mañá pola tarde pasamos toda a tarde ensaiando, eh? Ai, como molaría que isto saíse ben. E chegar ao bulevar e dicirlle a Raúl: dimito! Hola. Falando de Raúl, botei todo o día dándolle voltas á cabeza para ver de que o coñecía. Sabedes se foi algunha vez unha terapia para adictos ao sexo? Que fai isto aquí? Miña nai, que nos deixe. Ah? Espero que dulmilas ben, Francisco San, porque che espelo unha semana de alestramento moi, moi duro. Dalsela, quitalsela. Veña, se vos non seguiredes con esa teima, non? Se que che tocando ti facer as cousas, Fran. Iso hai no que ver. Pois ala, isto xa é o último. Ata a próxima, Francisco. E a seguir sendo formal, eh? E ti quedarás ben aquí só, se viñas. Estupendísimamente, mamá. Seguro que me tiches todo. Veña, Sebas, non te fágalo duro. Seguro que che queda un baleiro no corazón, como a todos nós. Ai, pero moito me cambiaches, Francisco. E logo non é un bo rapazo teu amigo, Sebastián. Sí, un encanto. Veña, aquí, damos perder o gusto. Ai, sí. Veña. Maruxa. Dime, Francisco. Por que non queda con nós uns días máis? Non podo, teño que tender a granxa e, ademais, non quero molestar. Molestar vostede, pero que di, faga oi polos seus seviñas, que a bota moito de menos. Home, se quedo outros dous diñas máis, igual non pasa nada. Pero, mamá, que non pode ser, non pode ser. Ah, aí estou de acordo con Sebas, non pode ser. Ten que ser polo menos unha semana. Pois non sei. Ti que dice, viñas? E que vai dicir? Ele está encantado, verdade, Sebas? Porque ti non queres que tonai marche, verdade? Pois claro que non. Non se fale máis. Ai, fillo, é que desde que Pedro marchou non penso en condicións. Como non me decatei de que me extrañabas tanto. Xa verás que ben o imos pasar, meu rei. Non nos imos separar ni un minuto. Ai, pero que fixeches, Fran? Por que me odias tanto? E ti por que non queres que tonai quede con nós, eh? Mira, eso... Ai, nenos... Esta semana non a imos esquecer na vida. Ah, Ana, non me acordaba. Temos un plan fantástico para o sábado. Chamáramos Gutiérrez para que vayamos xogar ao Trivial.
Pois vai ser que non. Lucía vai actuar no local e voulle axudar no número. Que Lucía vai que? Actuar, vai cantar. A Rosa gustoulle como canta e contratou una. Que me dis? Sempre canto moi ben. Sí, sí, pero dai a subir a un escenario. E ti que llevas a axudar cos decorados? Cos coros. Non falarás en serio? É que Rosa tiña que sustituir unhas artistas e... Pero como vos deixades enredar pola trastornada de Rosa? É que necesito facer algo creativo. Desde que empecé a traballar na liña de cosméticos non fago máis que vender, vender e vender. Sempre o mesmo. Vale, vale, pois vais facer coros. Que eu xa aproveitarei o meu tempo libre para... Pero que sexa. Boas novas. Falei cos do local e pareceulles ben o cambio. Pero deixademe ben, eh? Que teño unha reputación. Iso seguro. Habemos facer o que poidamos. Un café, Rosa. Whisky non terás para botarle unhas gotiñas? Supoño. Pero pasa do café e tráeme unha copiña. Un día, vai a colección de discos. Son teus? Sí. E antes de que preguntes, no, non era gay, era heavy. Pero isto é criminal. Non sabía que tiveras tan bo gusto musical, Diego. El heavy non é violencia. E jamás lo será. Era o que me faltaba por ver. Por fin bato con alguén que entende. Oxe, xusto, eu comentaba a Ana que me partías unha rapaza con algo de xeito. Mira que maravilla teño aquí. O primeiro LP de Osvio Viña. Un día. Xa sei de que me soaba. A mesa, cuidado coa mesa, eh? Coñece o cantante. Claro, é Raúl. E os viu viña en persoa. Que? Pero como non o vin antes? Tiño unha empanada en riba. Raúl, un cantante de heavy. Pero que lle pasa aquí a todo mundo últimamente que lle dá por cantar? Pero seguro que é. Diego, por favor, se non se lle ve a cara, pode ser calquera. Marcho pro traballo. Despois quedei con Lucía para ensaiar. Xa che contaremos, vale? Vale, vale. Pero non pode ser. Raúl e Osvio Viña. Pero se nunca dixo nada. Claro que nunca di nada sobre nada. Isto hai no que averiguar. Apúntaste. Pero é verdade, non sei, eu... Como que non sabes? E logo non queres saber quen era Osvio Viña? A ver, home, ti tes alma de heavy metal. E por que non? Que carallo, Rosa? Diego Salvaxe volve a rúa. Vamos por Osvi. Aí estás ti, colega. Maruxa, esta camiseta non sei que cheira que lle fixo. La vein e botelle suavizante. Ah, e por que está quentiña? Porque lle pasai o ferro. E logo vos non lle pasade o ferro a roupa nunca. Non, a min ese chisme dame mal aquel. Lucía non mo quere facer nunca, pero a min que é porque non sabe. Os seus anos. Ui, pois vai a muller da súa casa vai ser. Así non a casamos na vida. E iso é o que lle digo sempre. Estou aquí, eh? Vai che ser cousa de familia. Porque meu Sebastián tampouco me dá collido moza. Menos mal que estou aquí para buscar unha boa nora. Gabinete de crise. Por que? Se non hai crise ninguna. E por certo, mañá vou candavos ao campus. Quero saber con quen andades. Porque como saiba, eu candades con asasinos de rol. Gabinete de crise, Fran, gabinete de crise. Fran, acabou xa a broma, vale? Hai na que sacar daqui. Pero que presa hai? Temos comida, roupa limpa e quente. E ademais van ser uns diñas de nada. Marcho para traballar, despois quedei con Ana. Sí, eu tamén marcho. Ti vas a tomar unha, Fran? Ah, non me apetece sair da casa. Como? Non queres ir ao bar? Fai moi ben. Non sei que lle vedes andar todo o día por aí, co ben que se está na casa. Sabe o que lle digo? Que eu ás veces tamén penso o mesmo. Has dar na casa, Sebastián? Nin un minuto máis tarde. Que? Que che dixen? Un tipo do máis normal. Pois de maquillaxe, lle dellas e dous colgantes e é cagado aos. Empecemos coa investigación. O primeiro, saber se tivo melena alguna vez. Raúl nunca fala da súa vida privada. Ja, ainda non hace o tío que se me resista. Oiche, Raúl, sabías que os calvos sempre me deron un morbazo de mexarme polas bragas? Ainda que iso sí, creo que unha boa melena che había que dar de carallo. Vale. Nunca tu eche o pelo longo cando eras máis novo? De que cor tiña o pelo? Moreno. Non ves que che dixen? Nada que facer. A mí este tío non mada. É Osby e quero ocultalo por algún motivo. Un motivo escuro e retorcido. Hai no que averiguar. Sabes, tes que falar con tua nai, senón o fastifago eu. Daquela sí que se pode armar unha boa. A mí tamén me mola o que pensas, pero parece tan feliz con nos. Ah,
antes ou despois has de cantar de que creciches. Ese non a necesitas. Mira, falalle con cariño e todo sairá ben. Ei, Lucía, xa estades preparando a actuación, non? Actuación? Que actuación? É que vou cantar nun local con Ana. O que? Sí. Pero non lle digas nada malo xa, Fran, que non quero que se rían de min. Vale, pero sempre cantaches moi ben. Claro que diante de xente é outra cousa. Podes fracasar e quedar en ridículo. Deses ridículos espantosos nos que todo mundo mira para ti. Vale. Queres unha caña? Non, vou dar unha volta. Teño que pensar no asunto de miña nai. Pois pensa rápido. Se marcha hoxe para a vila, mellor que mellor, eh? E se insiste en quedar, coñezo xente que parte pernas por 30 euros. Pero que di, Rosa? É miña nai, unha pobre muller de máis de 50 anos. Ai, perdoa, tes razón. Sendo así, seguro que nos fa unha rebaixinha. Ti dame 20 euros e esquece o problema. Vale, entón temos clara a coreografía? Clarísima. Pois ímonos entrar primeiro no baile e despois no canto. Vale? Vai. Vamos. 1, 2, 3, e... Que faz? Eu bailo. Eu tamén. Pois non bailamos o mesmo. Hai que facer o primeiro número, ti estás facendo o segundo. Pero o segundo non era así. Non, ese é o terceiro. O segundo é ese. Está segura? Completamente. Entón o primeiro era... Vai, ven. Vamos. Sí. 1, 2, 3, e... Imos ter que ensaiar moito, eh? Pero moito, moito. Hola, mamá. Hola, Seviñas. Tes un momentiño? Claro, fillo. Térmame de lá, sí. Estou che facendo un xersei precioso. Non sei por onde empezar. Estou crecendo e as cousas non son como antes. Tes razón, fillo. A manga ten que ser máis longa. Non, mamá, non é iso. Mira, eu agradezoche moito que me veñas ver. Pero hai cousas que faz por min que francamente xa non as necesito. Que pasa? Non queres o xersei, é iso? Non. Bo, digo, sí, ai, mamá, non é o xersei, é todo. Ai, Sebastián, o que me teñas que dicir, dimo xa. Vale. Ah? Lúe máis eu somos grandiños e necesitamos vivir como adultos. Sei que nos veñas vixiar, entendes? Non é que queramos que marches, mamá. Non penses iso porque non é iso para nada. Ainda que basicamente si queremos que marches, pero... Non. Xa. Parece que cada vez que veño sobro. Antes non necesitabas vivir comigo nin con teu pai. Agora xa nin sequera me necesitas ver. Ai, mami, claro que te necesito ver. Gústame que veñas. Pero que veñas pouco. Pois parece que é Fran o único que me quere por aquí. Ai... Tranquilo, mañá mesmo marcho no primeiro autobús. Mami, non tens por que marchar tan pronto. Podes quedar mañá con nós, eh? Non, fillo, grazas. Que deixe isto, xa non fai falta. Mami, pero... Perdón, mami. Vente, por que me miras así? Bos días, socio. Algúna novidade? Fixenlle unha serie de preguntas para ver se lle sacaba algo, pero nada. Pois eu tampouco tive sorte. Estiven a buscar fotos do vello Osby, pero o condenado nunca se deixou fotografarse maquillaxe. Que curioso. Raúl odia sair nas fotos. Como a Osby. Cada vez que intentaba retratalo pola rúa, toleaba. Mira, unha nova denuncia foi interposta onte contra o polémico cantante Osby Oubiña, despois de lle morder salvaxemente na orella un xornalista que intentaba retratalo sen a súa característica. Para. Aquí hai algo que non me cadra. Raúl é o tipo máis frío do mundo, nunca lle vin perder os nervios. Se cadra, ninguén lle soubo catar as púlas. Boa idea. Idea? Que idea? Claro. Vai onde ele, cabreo. Se o auténtico Osby morderache. Ah, e por que teño que ir eu? Home. A un jefe da bella escola como a ti non lle a custar montar bronca, non? Pois claro que non. Espero non lle facer chorar, eh?
Raúl, podo che dicir unhas palabriñas? Podes. Es un profesional da hostelería, pero o teu local é o paradigma da sociedade e a desorde. Tes sorte de ser o teu propio xefe, porque senón habían te despedir fulminantemente pola túa incompetencia. Como a ti, que... Exactamente, como a mí. No. O meu despido non foi exactamente así. Invita a casa, Diego. Gusta meter atencións cos parados maiores de 40 anos. Grazas. E desculpa, eh? Que? Ni se mutou. É iso que lle dixen de todo, eh? Cona, este tío máis listo do que pensaba. Pois no horóscopo poñía que o sábado hai conxunción de Venus e Saturno. É un día propicio pro éxito. Xa pode ser, xa. Mirade que me xogo prestixio. Ai, tranquila, ímolo facer de medo. Non o pasaba tan ben desde aí... demasiado tempo como para confesalo sen avergonzarme. Aquí te dan os traxes para actuación. É unha tarxeta do local co enderezo e a hora. Sala Keops. Non me soa. É un cabaré moi fino, con moita clase. Perdoade. Sí? Pois claro que son eu, mamalón. Quen querías que fora? Ai, a niña. Que isto vai en serio, eh? Estou así como nerviosa, pero tamén con ganas de probar a min mesma, verme aí subida nun escenario. A niña, mira por aquí. Non creerá que le vemos iso. Imos parecer unhas candongas. Aquí, algo que me cheira mal, eh? Raúl, ti coñeces este local? Que tal está? Demasiado artificial, pro meu gusto. Xa, demasiado refinado e snob, non? Non, digo polas bailarinas, están todas siliconadas. Eu onde estea natural... Non sei se será un local de striptease. Imposible. Como non sei a meterros en un sarillo así. Diego, coñece o sitio este. Eu? Vaya, moi bonito. Así que agora andas a remexer as miñas cousas, eh? Non che da vergonza. Non xa collín a ti. Que decepción, que falta de confianza. Ai, non. É o local onde Rosa quere que actuemos. Ah, pero como ides a toda, que se sea un puticlú. Eu sei no de casualidade, eh? Na cea da empresa Martínez Lebonos, porque é un depravado, eh? Teño que ir facelo xantar, eh? Mato a ti, paisa, mato-a. E contigo xa falarei na casa. Así que é un cabaré moi fino, non? Moi elegante. Ti que querías poñernos a alternar? Quen eu? Non, eu contrato vos para actuar, eh? Agora, se unha vez esteades ali, queredes pasar a maiores, eu aí xa non me... Mira, xa podes ir buscando outro dúo, porque nós non pensamos entrar nese antro. Non podedes facerme isto. Vaime cal o mundo enriba. Ai, non te me poñas melodramática, eh? Unha merda melodramática. Mundo encargado do local, un tipo grande como un armario. Se non lle levo dúas bailarinas pro sábado, vaime matar. E que problema tes ti? Ti non coñeces xente que parte pernas por 30 euros? Mundo é un deles. Non podedes deixarme tirada agora. Onde vou atupar eu unhas artistas da vosa categoría? Boas, nunca pensastes en dedicarvos ao mundo do espectáculo? Merda. Ana, acabo de descubrir un dato do máis curioso. Resulta que Osby montou a súa primeira banda, Caníbales Metálicos, na Arxentina. E quen pasou a súa xuventude na Arxentina? Maradona. Sí, Maradona tamén, pero eu falo de Raúl, non te parece increíble? Increíble que ainda sigas dando voltas esa parvada, Diego. E devolve o ordenador a Sebas, que como lles caralles a ver quen fala con súa nai. Son moitas casualidades, Ana, non digas que non. Ainda vai resultar que Rosa tiña razón. Ni me fales desenredante. Cando penso no antro que nos quería levar... Un antro que ti coñecías moi ben, por certo. Resulta que Osby montou a súa primeira... Para xa con iso! Ai, toime todo. Toda tarde ensaiando con Lucía, para nada. Mira que un local de striptease. Vai ser mellor que non vaiades, eh? Que é un local de moito nivel, eh? Disque, eh? Disque. Pois sí. E a que ven iso de moito nivel? Pois que Lucía e máis ti igual non estades á altura. Ah, sí. Ali actúan profesionais, artistas de verdade, Ana. Polo que comentan os outros, os que van ali, eh? Así que moito nivel, eh? Artistas de verdade, non como a Lucía e como a min. Exacto. E é desque ridículo, Ana, porque os grupos que ali van, pois levan rapazas impresionantes, cunha forma de bailar exquisita. É o que comentan, vamos. Así que na sala que obse, Lucía. Aí sí que ha desde a los altos, sí. O do tigre. Que inocencia, eh, sobrinha. Pensar que así dun día para outro te ias converter en artista. Non crees que te axude, mamá? Non, Sebastián, brazas. Non teñas tanta presa que longo marcho, eh? Ai, mamá, que non é iso. Pois sí, que ia estar ben vervos a polas dúas salidas a la que ops, eh? Ai, sí? Sí. Menos mal que vos destes conta a tempo de que era unha sala de estrites, porque senón vai a ridículo que ia de facer as dúas. Mamá. Marcho para clase.
Chama cando cheques, vale? Sí, fillo, sí. Pero non poñes esa cara de amargada, muller, que non pasou nada, grazas a Deus. Pero o asunto ten o seu aquel, eh? Ah, iso sí, porque onde raio ia desas dúas de cabareteiras? E o que é peor, que a ver quen ia pagar por ver estas dúas. Imolo facer. Por suposto. E imos arrasar. Vai ardelo local. Que queredes polas dúas? Pola vosa culpa teño que desaparecer da cidade. Pensámolo mayor e imos actuar. En serio? Pero por esas condicións, eh? Primeiro, vai sacando da cabeza esa idea de levarmos esa roupa de lupias de segunda regional. Sí, ademais hemos cambiado o repertorio que tiñamos preparado. Sí, imos apostar por algo totalmente espectacular. Inesperado. Inesquecible. Por min vale. Veña logo, eso ya. Mamá. Sebastián. Ai, que sorpresa, mami. Despois o que dixeche xonte, pensei que non me querías nin ver. E así, eh? Ya, é logo porque non marchaches. Porque hai alguén que sí que me necesita. Alguén... quen? Que? Que tal me queda, eh? Guapísimo, Francisco. Queres a merenda xa? Sí, guai. Ei, con moito branco e pouco chocolate, como a mí me mola. Ai, pensabas que non me ia acordar, eh? Empuche face a cama, por se despois te queres deitar un anaco. Guai. Serás miserable. Ladrón. Ei, eu non roubi nada, deu-me tú a nai. Puxerse, e a miña merenda? Quitaches-me a miña nai, Fran. Non, non che quitei nada, dixaches que non a querías, así que estouche facendo un favor. Se pensas que vou deixar que te aproveites de miña nai, vas listo, eh? Aproveitarme, Sebas, estou lle dando o cariño que o seu propio fillo lle nega. Por que non deixamos que xulgue ela? Mamá, sabías que Fran anda sempre mangoneando os colegas e enganando as rapazas? Ah, como que eras? Maruxa, sabe que o seu fillo tan resabido e mexericas que só atura o seu osiño de peluche? Mamá, sabías que Fran gaña vida con apostas e negocios escuros? Por certo, señora Maruxa, nunca se fixou no descomunal número de clines que gasta o seu fillo a pesar de nunca agarrar un catarro. Non te atreverías, Fran. Que non, ti próbame, é como me sigas picando, até lle digo que lea algo da túa biblioteca selecta. Será despegado algunha páxina. Cala. Pero que pasa aquí? Deixo, abusón. Tranquila, mamá, case non me tocou. Estás ben, Francisco? E a ti non che da vergonza, mangachón, porque non te metes cun da túa altura. Pero, mami, xa son prácticamente un anano. Veña, veña, xa pasou. Queres algo? Sí, un yogur. Ai, un yogur. Ei! Damorodo. Ti veche sorte, queda un. O meu yogur damorodo. Ana, xa chegou coa bromiña, eh? Non podes actuar nese local. Ai, non. Pensei que tomáramos onte unha decisión sobre o tema. Como que tomáramos? É cousa miña. Eu tomo as miñas propias decisións, está claro? Oh, vostede perdoe, eh? Se cadra son un reaccionario por exixir a miña muller que non vai a bailar medio espida a un prostíbulo frecuentado por degenerados. Está sendo algo duro, non crees? Considerando que ti és un habitual do local. Me contan, eh? Ana, por favor. Estou empezando a fartarme de que sempre se ignoran as miñas opinións neste matrimonio. Eu estou empezando a fartar de ti e deste matrimonio. Hola, Fran, sabes Lucía xa está? Xa eche agora. Ai, Ana, estades tolas. Como ides a ese sitio? Polo menos, levade alguén que saiba andar por eses ambientes de delincuentes e drogainómanos. A Fran, non vai facer falta. Que Fran? Digo por este moinante. Ou non sabías que agora Sebastián é peor ca un camorrista? Ai, mami, que xa che dixe que foi unha rutada? Xa estou. Que xa xa que Deus queira. Tiñas roupa. Sí, camisas de manga longa e saias polos xoños. Perfecto, canto máis recatadas mellor. Ala, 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 aire, que vai empezar a telenovela. Maruxa, a nosa telenovela. Tan e Maruxa ven telenovela xuntos? Mira, últimamente pasan cousas moi raras entre estes dous. Ana, aínda estás a tempo de entrar en razón, eh? Adeus, Diego. Ana, estás empeorando as cousas, non xo repito máis, eh? Último aviso, eh? Unha, dúas, dúas e media. Ana! Ei, Diego! Hai novidades! Déxame, non estou de humor.
Anímate, o teño unha sorpresa. Ai, sí, unha sorpresa tipo eu arruinei o teu matrimonio e empurrei a túa muller á prostitución. Moito mellor ca esa. Custoume, pero ao final atopei unha foto de Osby sen maquillaxe. Mira. Non pode ser. Non pode ser, vese claramente que é. Raúl, podemos sacar moita pasta con isto, Diego. El heavy no es violencia. Y jamás lo será. Podemos dar barullos. Non nos deixades oír la tele. Fran, estamos a piques de facer público que Raúl foi un cantante de heavy metal, apuntaste. Francisco, corre. O doutor Washington está a piques de declararse ya licenciada Alicia. Outro día, sí. Adeus. Hai no que preparar ben todo e esta noite facemos unha visita a Raúl. Dirás a Ospi. Outra laranxada, Raúl. Necesito esquecer. Xa levas oito. Síntome tan perdido e ignorado. Síntome só. Pero o peor de todo non é a súa edade. O peor é saber que agora ela está co meu mellor amigo. Que el recibe os seus bicos, os seus alumiños. Como te extraño. Papá. Boas tardes, ladrón de nais. Moi boas, camorrista. Canto tempo, por onde andabas? Na casa, tío. Ti sabes lo ben que se está desde que Maruxa vive con nos. É como vivir nun hotel. E ti que? Botaxesme de menos? Eu, a verdade, non. Pero hai unha tía aí que non che quita ollo. Vaya, vaya, pero que temos aquí, eh? Moi boas, guapísima. Podo sentar, sí. Naturalmente non quero nada serio, só deitarme contigo. Francisco, estás ben? Pois non, non sei. Que acabo de facer, Raúl? O imbécil. Acabo de ser sincero. Sei unha verdade así, de dentro. Creo que xa sei o que che pasa. Non será na cara, Raúl. Non teria algo na cara. Non, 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 non quero morrer, Raúl. Chama por Maruxa, chama a Maruxa. Estou chamando a Maruxa. Estás te transformando en Sebas. Ai! Di la verdade compulsivamente. Comportaste como un histérico. Pos xerseis feitos por Maruxa. Quítame, Raúl, quítame, quítame. Temos unha conta pendente. Claro que temos. Quero che devolver a túa vida xa. Eu quero a miña vida, penso litar por ela, eh? Pero, entón, os dous queremos o mesmo. Sí. Quen empeza, ti ou eu? Eu. Vale. Maruxa! Maruxa, podes sair un momentiño? Que queres, Francisco? Mire, pasar esta semana con vostede foi moi divertido. A min na vida me trataron tan ben. Esta vida é increíble, pero... pero... é que non é a miña. É como a... recorda na telenovela cando o doutor Washington tivo aquel ataque de amnesia e o confundiron co seu irmán xemelgo perdido? Pois isto é algo parecido. Cando el recuperou a memoria e decatouse de que aquela non era a súa vida e tivo que marchar. Xa, é lei de vida. Chegas a uns anos nos que xa ninguén te necesita. Menos mal que desta vez deixei a maleta feita. Pero virános visitar, non? Claro. É prometeo. Claro, miño. Creo que isto é teu. Grazas. Fran, dasme unha aperta para facer as paces. Home, Sebas, claro que non. Que che dixen o día que nos coñecemos? Que sen tocar. Pois iso. Pero se queres, podo che dar a man. Ala, xa está. Pois ala, para casa. Non sei se me farei estar só outra vez sen teu pai. Marcho pitando, que autobús hai dentro de 20 minutos. Mamá! Que? Queda comigo. O que che dixen onte non era en serio, mamá. Necesítote. Máis do que imaginaba. Non se viñas grazas, pero non quero ser unha carga para ti. Adeus, filliño. Isto é o mellor para todos. Cóidate. Ai, Raúl,
agora doume conta do mal que estaba. Tiña apatía, falta de espírito, tiña ata sentimentos. Parecía un deles. Tivo que ser horrible, sí. E Lucía, que tal? A que hora era a actuación esa que tiña? Xa tiña que estar aquí traballando. Chamei no móvil, pero non contesta. Boas noites, Raúl. Ou prefires que te chamemos Osbio ou Viña? Que? Agora, Diego. Espero que teñades unha boa explicación para isto. A min algo me contaron. Parece ser que creen que és unha bella estrela do heavy metal. Eu? Non disimules, Raúl. Sabemos que és Osbio ou Viña. Non había máis que unha foto de Osbio sen maquillaxe. Esta. Ah. Es ti, Raúl. A como se vai en serio, eh? Ostras, sí que és ti, Raúl. Gustaríache engadir algo antes de chamarmo la prensa para vender la noticia? O meu DNI. Raúl Botana. Ten que ser falso. Non, é auténtico. Pero... Xa me parecía a mí que Raúl non pode ser. Esta foto proba que os vi a ti... Temos un aire, máis nada. Merda, xa o podes soltar, Diego. Grazas. E a próxima vez que queirades xogar os detectives, preguntade antes de facelo para vos. A modo que... Que xa estamos, sí. Ana, que non pasou? Pillamos un autobús ou... E os cartos? Tranquila, eh? Da grazas que aquí vivimos para traelos. Que? Un fracaso total, non? Non. Foi un éxito. Na segunda canción subiron o escenario e casi nos violan. Mi madre, non sei como demos ir dali, rodeadas polos elementos máis viciosos do país. Camioneiros, trapicheiros, estudantes de informática. E iso que fixemos o show máis recatado posible. Mira, levábamos uniformes de colexio e cantábamos cancións de Janet. Uniformes de colexio, eh? Nenas malas. E Janet, soy rebelde. Xa che dixen que os uniformes non era boa idea. A niña era o único traxe repetido que tiña. E deixade de mirarme así. Sobre a discusión de onte, por que non nos esquecemos, eh? Non penso esquecela. A rata está aí, que alguén me axude! Bobo! E agora unha rata, vaya día que levamos. Por favor, a niña. Raúl acaba de rincar la cabeza a rata cos dentes. Que non sei que me pasou, a rata atacoume. Sabía, é Osbi. Sí. Vaya. Iso era necesario. Raúl, acabas de decapitar unha rata dunha trabada. Non é un costume moi higiénico. Non hai nada que nos queiras contar. Sí, eu era Osbi ou Viña. Utilizaba un nome falso e maquillábame para actuar porque a miña nai non lle gustaba nada iso do heavy. Quería que me dedicase aos tangos, como a ela. Pero por que o deixaches? Tiñalo todo, tío. Canseime. A inspiración foise, non sei. A verdade é que levaba moito tempo sen pensar naqueles anos. Ata hoxe. E non podías actuar unha vez para nós? A min había ben molar verte. Si, sí, dalle duro, Osbi, sería un honor. Non, unha persoa. Por favor. Será un honor. Está ben, pero esta noite nada máis. E despois non quero volver a oír falar do tema. Necesito unha hora. A ver se recordo algunha canción. Raúl, digo eu que nunha ocasión tan especial habrá barra libre, non? Sigue soñando. Aña. Ei, onde vas ti? Non esqueces algo? ¿Eh? ¿Ah? Ai, claro! Que parva! Aquí tedes. Bo traballo. Ei, 40 euros. É todo o que nos toca de 400 euros. Benvidas ao mundo do espectáculo, bonita. Mira, vou quitar estes farracos xa. Vou cambiar. Vémonos no bulevar. Chao. Que pasa? Nada. Que miña nai marchou para a vila. Pois mellor non. Non teño tan triste. Está moi soa desde que meu pai marchou. Gustaría me axudar a Lu, pero non sei como. Ana, gustaríame falar sobre esa discusión. Vale, vale, queres que os quezamos? Pois esquecido. Estábamos alterados e dixemos cousas que non queríamos. A nosa leria de cada semana. Pero que non é só iso. Desde que me votaron estou descentrado. Deixo que ti tomes todas as decisións. E mira onde acabamos. Eu vou atrás de bellas glorias do heavy e ti nun puticlub de terceira división. E iso é porque eu tomo as decisións. Sí, pero acabouse. En canto a tope traballo, a nosa vida ten que volver a ser como antes. Iso de que ti sigas traballando, mellor que non. Que o deixes e volves a estar na casa, coas túas esculturas, esas caralladas. Síntome ben traballando e vou non seguir facendo. Gústame poñerme a prova, arriscarme, todo o que non fixe nestes anos. Por exemplo, esa actuación.
Pois sí. Xa sei que foi un desastre, pero estivo ben. Ai, a niña, pero que inxenua esas veces. Mira, todos tivemos os nosos anos do risco. Eu mesmo fun heavy, pero todo iso xa acabou. Eu nunca tiven, Diego, que... Non, escoita, habemos ser un matrimonio normal e corrente outra vez. Mira, eu marcharei cada mañá a traballar e ti descansarás e farás as cousas da casa. Cearemos mentres comentamos as novas do día, tomaremos algo no bar e despois deitarémonos cada noite coa tranquilidade de saber que o día seguinte a ser igual. E o seguinte, e o seguinte, e o seguinte. Que foi? Ah, xa sei. Quedaches en palabras coa emoción, eh? Veña, vamos ver a Osby. Por fin, algo volveu ao seu rego, non? O encantador Fran Torres volva a estar na rúa, seiva os fixos paces con súa nai, e ti estás de volta no teu xoio sin futuro. Xenial, eh? Supoño. E, ademais, hoxe oficialmente ás 12 acabo a miña quenda de limpeza. Non me diredes que non comestes e vivestes como marqueses, eh? Espero que non baixades o nivel. Alguna cousiña máis? Pois, sí. Poderías volver a poñer o uniforme de actuación para limpar o piso? Era unha broma. Raúl, o que dicías na canción, todo iso de ser un mesmo e seguir o teu camiño, está baseado na túa vida? Poderíase dicir. Pero ti renunciaches á fama para ser camareiro. Como sabes que non te equivocaches? Iso nunca se sabe. Supónse que esas son palabras sabias, non? Pois non sei, non estou seguro. Sebas! Xa se ría deitar. Este tío cada día máis parvo. Sebas! Onde carallo se meteu? Aquí unha nota. Verdade que marches sen despedirme, pero non me vía capaz de facelo sen chorar. E Fran di que iso é de menos. Marcho para a aldea con miña nai onde debo estar. Pero prometo vos que ir volver cando ela estea mellor, sexa cando sexa. Ata moi pronto, quere vos, Sebas. Ti sabías algo disto? Algo imaginaba. Pois a min non me dixo nada. Ha de ser unha rotada das súas. Xa verás como mañá está de volta. Non. A min tanto me ten, como se non volve. Non che importa que marche. Non, debería che importar a ti, que agora tens que pagar todo o aluguer. Por min, como se non volve.
Tampouco era cuestión de deixarla aquí toda a noite, non? Habrá o que gardar. Claro. Até mañá. Boas noites, Fran. A miña camiseta de xogar ao fútbol. A ver, Fran, a ti parecese normal atopar a túa camiseta sudada, sudada, pero sudada, de... Viva. Sudada! Sudada viva. Fran, dasme unha aperta para facer as paces. Que andades a facer aí, eh? Por certo, estarei con zapatillas. Estarei con zapatillas primeiro. Vale. Vamos, sí. Dai, un, dos, tres, xa. Es que foi como moi... Non sei cando entra. Polo menos leva de alguén que saiba andar por eses ambientes de delincuencia. La misma, señores, seguimos grabando, atrevidos. Non sei se me farei estar outra vez só, sen teu pai. Marcho pitando que sai outro bus de... Vale. Mismo punto de retome. Marcho pitando que veo que entro no programa. Mamá, non me fales inglés. Vale, vale, pues vai facer coros, que eu xa aproveitaré lo meu... Joder. Outra. Sí, la lengua está dentro.